onde foron moitas veces injustamente tratadas. Fais o recaso de Hipatia de Alexandría, unha das primeiras mulleres das que se garda constancia do seu importante papel na sociedade, ata aquelas mulleres anónimas que ao longo do tempo sufriron unha situación de desigualdade, opresión e silencio. Moitas desas mulleres non aparecen nos libros de historia, non porque non foran relevantes, senón porque estaban agochadas e invisibles. Unha pregunta: por que no conto infantil a raíña de Brancaneves que pregunta ao seu espello quen é a máis fermosa do reino? Non lle podía preguntar cal era a máis inteligente ou a máis forte? Esta traxedia grega non faltan tampouco as referencias ás cuestións culturais, políticas, religiosas que fixeron que as mulleres tiveran sempre que esforzarse para que os seus dereitos se respectasen. Uns dereitos que deben proteger para que non lles sexan arrebatados. Pero esta traxedia remata cun final feliz. A pesar de todas as que quedaron polo camiño, a igualdade triunfará. Defende o teu dereito a pensar, porque pensar de forma errada é incluso mellor que non pensar. Viaxamos ata Alexandría, unha cidade situada a carón do Mediterráneo, no coñecido Exipto. Alí, despois da morte dos faraóns, os gregos construíron a primeira biblioteca, converténdose no centro do coñecemento do mundo. A Gran Biblioteca de Alexandría. No Museo da Biblioteca, 9 gregos, poetas, músicos, científicos consultan libros e falan dos seus coñecementos. Pero un espello máxico capaz de viaxar ao futuro vai cambiar todo.
agosto te descubrirá a gravidad gracias a una simple maza. Espelliño, espelliño, dinos logo quen vai ser un dos pintores máis coñecidos no futuro? Haberá moitos pintores famosos, pero Leonardo da Vinci será un dos máis coñecidos. Un momento, pero este espello está estragado. Rapaces, non vos parece raro que todos sexan homes? Dende logo, este cacharro non funciona. Espelliño, espelliño, e logo non hai ningunha muller importante no futuro, son os invisibles. A inteligencia artificial detectou millóns de resultados a esta pregunta. Claro que hai mulleres importantes, están por todas partes. Só hai que fixarse un pouco. Pensa un momento. A túa nai, a túa avoa, a túa irmá, as túas profes. Ao longo da historia hubo moitas mulleres importantes que non quedaron rexistradas nos libros precisamente por ser mulleres. Entre os miles de resultados atopados están Hipatia de Alexandría, a primeira científica da historia que foi queimada por ser unha adiantada ao seu tempo. Afrodite, a primeira médica coñecida da historia, que decía que as mulleres eran igual de boas que os homens. María Sibila Merian estudou esos gusanos que temos en caixas, que logo se transforman en bolboretas. Caroline de Grecia Herschel, a primeira astrónoma en descubrir un cometa. Mileva Mari, unha gran física que sempre estivo á sombra do seu marido Einstein, que foi quen quedou nos libros de historia. Bella Louise Henry, a primeira rapaza superinventora que fixo cousas como parasois ou bonecos de xoguete. Grace Hopper, unha matemática que participou na creación dun dos primeiros ordenadores do mundo. Gertrude Elion mellorou o desenvolvemento dos medicamentos. Stephanie Wolk, creadora do chaleco antibalas. Margaret Hamilton, unha enxeñeira que axudou aos primeiros astronautas a viaxar ata a Lúa. Ruth Milon, unha das primeiras hackers boas da historia. Salambu, física que descubriu a partícula máis misteriosa do mundo. A lista de mulleres que cambiaron a historia é infinita. Tamén podíamos incluir as que cazaban, cosían ou sementaban na prehistoria, aquelas que
Hola.